A Garda Civil de Tráfico investiga as posibles causas dun accidente que tiña lugar esta mañá, ao redor das 6:30 na autovía do Barbanza, á altura do Concello da Pobra. Ao parecer, un dos tres vehículos implicados na colisión conducía en sentido contrario e podería ir baixo os efectos do alcohol ou as drogas. Dáse a circunstancia que o conductor do turismo Kamikaze é Jorge González, o mozo ribeirense de 33 anos que estivo desaparecido durante 48 horas esta pasada fin de semana. A pesar da aparatosidade do accidente, ningún dos ocupantes dos tres vehículos implicados resultou ferido de consideración, aínda que por precaución todos foron trasladados ao Hospital da Barbanza.